Que tal, saúdos? Conmoción no Salnés pola morte dun mozo de 15 anos, veciño de Ribadumia, nun accidente de moto en Cambados. No seu instituto xe gardaron un minuto de silencio. Vémolo de contado antes os titulares. O Tribunal Supremo desestima o recurso presentado pola conductora que causou o dobre accidente mortal en Palmeira en maio de 2019. Ratifica así a condena de 12 anos e medio de prisión ditada pola Audiencia Provincial da Coruña e o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. A conselleira de Medio Ambiente defende dende o Salnés o proxecto de Altri. Ángeles Vázquez di respectar a quen se manifesta. Asegura que é normal que haxa xente preocupada, apuntou, por culpa dos bulos do BNG. Ribeira colleu este mediodía a primeira das manifestacións semanais convocadas pola Plataforma da Sanidade Pública. Coincide ademais coas protestas desenvolvidas en varios concellos de toda Galicia para denunciar a precariedade na atención primaria. Un deles foi o de Vilagarcía, que acolleu esta tarde unha concentración. Pinocho visita Vilagarcía. O boneco de madeira máis famoso do mundo achegarase á cidade co seu circo. Trátase do primeiro circo galego íntegramente na nosa lingua. O espectáculo instalarase no Peirao do Ramal do 4 ao 13 de abril con varias funcións e prezos de 10 a 20 euros. Éxito de convocatoria da campaña de voluntariado pro Mundial Multiesport que Pontevedra vai acoller no mes de xuño. A día de hoxe hai xa rexistradas unhas 200 persoas, a metade das que son precisas para levar adiante a organización. Os inscritos teñen diferentes procedencias, dende concellos da nosa contorna ata outros que chegan de distintos países como Portugal ou mesmo Colombia. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Transcorrida case unha semana da gran movilización celebrada na Pobra en contra de Altri, a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa emitiu un comunicado agradecendo a altísima participación cidadá. A pesar da contestación social, a plataforma lamenta o desprezo da Xunta, os milleiros de manifestantes e insiste nas 5 grandes eivas que presenta o proxecto da macrocelulosa. Por unha banda, o modelo forestal que propugna cara un monocultivo de eucalipto e o impacto hídrico sobre o río Ulla. Denuncian tamén a contaminación que suporán as emisións da factoría, afectando a calidade do aire e da auga, así como o cambio do modelo socioeconómico e de produción de Galicia, comprometendo, din, a soberanía alimentaria e a sustentabilidade. Bueno, pois esta mañá estivo no Salnés a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, volveu defender o proxecto da macrocelulosa en Palas. A conselleira mesmo dixo que lle dá pudor nomear a Altri porque, engadiu, se está a ensuciar o seu nome e o de empresarios que apostan por Galicia. Sobre a preocupación social por este proxecto, Ángeles Vázquez di respectar a quen se manifesta. Asegura que é normal que haxa xente preocupada, apuntou, por culpa dos bulos do BNG. É lóxico e é normal que haxa xente que estea preocupada coa cantidade de bulos que por parte do BNG e os seus satélites lanzaron. É lóxico e é normal. Primeiro porque a xente non ten por que ter coñecemento nin de química, nin das emisións, nin do consumo de auga. Para eso estamos a administración como garante. E eu a todas esas persoas quero dicirlles, son libres para opinar, pero que teñan o absoluto convencemento de que nin é altamente contaminante, nin nos imos a quedar sin auga, nin vai chegar nada á ría, absolutamente nada á ría. Tamén defende o proxecto de Altri o alcalde de Sanxenxo. Telmo Martín asistiu no Parlamento de Galicia a sesión centrada neste proxecto. Logo posou nunha fotografía con Alfonso Rueda e outros rexedores e voceiros do PP. Entre eles estaban o alcalde de Ribadumia ou as voceiras populares de Ribeira e Cambados. Todo o meu apoio
para a creación de empresas en Galicia, por lo tanto, eso significa emprego e riqueza, e eu estarei sempre a favor da creación de empresas, cumplindo a máis estricta legalidade, como non pode ser de outra maneira nun caso tan sensible como é o desta empresa. O que ten que facer o BNG é virse ao século XXI, empezar a pensar en positivo de facer cousas por Galicia e apoiar os proxectos tan importantes como este. Por lo tanto, todo o meu apoio, estou convencido de que vai a ser unha fonte de riqueza para Galicia a creación desta empresa que traerá outras máis, afortunadamente. Veámoslo en titulares. Ribeira colleu este mediodía a primeira das manifestacións semanais convocadas pola Plataforma da Sanidade Pública. Coincide, ademais, coas protestas desenvolvidas en varios concellos de toda Galicia, entre eles Vilagarcía, para denunciar a precariedade na atención primaria. Dúcias de persoas concentrábanse esta mañá ás portas do Centro de Saúde de Ribeira para demandar a incorporación de 3 médicos ao cadro de persoal, co fin de asumir o cupo de 4.000 pacientes que na actualidade carecen dun profesional asignado. Levamos anos con déficit de médicos, déficit estructurais, sempre partimos de 3 médicos menos, de 14, nunha plantilla moi amplia, que os que se suman, pois ausencias puntuais. Eso fai que haxa casi 4.000 persoas adultas que non dispoñan dun médico asignado, o sea, cada vez que veñen por un problema de saúde, eles van a ser atendidos, pero van a ser atendidos por un médico diferente. Isto nunha patoloxía crónica, nun paciente, nunha medicina familiar e comunitaria non ten sentido. A protesta, que coincidiu con outras convocadas en concellos de toda Galicia, será a primeira das concentracións semanais que desenvolverán todos os xoves ás 12 ata conseguir que se dote o centro do persoal necesario para garantir a calidade asistencial a todos os pacientes. Dende a plataforma fan tamén un chamamento a secundar a movilización convocada por SOS Sanidade Pública en Compostela o próximo domingo 6 de abril. En toda Galicia se están promovendo hoxe concentracións para recordarnos os problemas e os atrancos que ven sufrindo a asistencia sanitaria en Galicia, vale? Problemas que vemos arrastrando moitos anos e que queremos visibilizar nun día como hoxe en distintos puntos de Galicia e que concentrarémonos o día 6 de abril en Santiago nunha macro manifestación para demostrarlle á Xunta que debe de poñer os medios necesarios, os profesionais necesarios para que podamos dar unha atención sanitaria de calidade. A plataforma disporá autobuses gratuitos dende varios puntos do Barbanza. Entre tanto, a plataforma SOS Sanidade Pública Sanxenxo estivo hoxe recollendo sinaturas en Portonovo. No seu caso, entre outras reivindicacións, demandan máis liñas de autobús que leven ao Hospital Montecelo, ao tempo que reclaman a gratuidade do aparcadoiro proxectado para o hospital. Esta recollida de sinaturas serviu tamén para animar a veciñanza a asistir o vindeiro 6 de abril á gran movilización en defensa da sanidade que vai ter lugar en Santiago. Todas as plataformas de Galicia estamos facendo concentracións ou recollida de sinaturas. No caso de Pontevedra, recollida de sinaturas para que o aparcadoiro de Montecelo, que vai ser de pago, comprado con cartos públicos, sea gratuito, que poñan máis plazas. E a vez que poñan máis líneas de autobús, porque hai concellos que non están ben comunicados con Montecelo e máis con que é a cidade de Pontevedra. E despois, aparte, estamos informando, esas sí que son todas as plataformas de Galicia, de a manifestación que vai haber o día 6 de abril en Santiago de Compostela, en defensa da sanidade pública, que están expoliando para beneficiar a privada. E Vilagarcía colleu esta mañá unha concentración das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. Chegadas dende diferentes puntos da zona, reclamanlle á Xunta de Galicia que asuma as súas competencias tal como se recolle na Lei de Dependencia e financie este servizo. Nestes momentos, unha parte do SAF é asumida polos concellos, que é unha competencia impropia. Logo de que Vilagarcía anunciase que vai contar coa tarifa máis alta de Galicia, 27 euros a hora, as traballadoras reclamanlle ao alcalde que, como presidente da FEGA, interceda para que o goberno galego asuma as súas obrigas. Ademais, máis alá da parte económica, din que sofren unha forte carga de traballo. A concentración estivo convocada pola CIGA co apoio do colectivo de xubilados da Central Nacionalista. É o municipio que sacou a licitación máis alta, 27,5, por servicio no fogar, que normalmente se está presta a 20, a 21 e incluso a menos. Eso que leva condicións laborais inhumanas completamente, somos escravos. Acabamos, non temos recoñecidas enfermedades laborais,
ni nada polo estilo, co cual, ao final, temos unha lista de baixa enorme de baixas, e xente que está pois moi tocada, da espalda, cousas así, coller pesos. As mutuas mándanos fora, evidentemente, licitando a 27,5, podes ter unhas condicións laborales moito máis axeitadas para o noso traballo. Nos concellos que licitan a 20, ou a 22, ou a 17, ou a 14 como hai uns anos, non as tiñamos. Entonces, xa digo, todo o que seguimos é a base de denuncias. Os concellos son os que están asumindo a competencia, que a Xunta lle dá poucos cartos, eles levan moito traballo, e hoxe estamos aquí non por culpa do Concello, estamos aquí porque o alcalde daqui é o da CEGAN, é o presidente da CEGAN. Entonces, para que yo vaya comunicando aos demais alcaldes de que estamos facendo unha movilización por todo o país. Estamos facendo, cada mes vamos a facer un concello para que sepan as cadencias que hai das compañeiras que están traballando, porque que por desgracia son a maioría, o 99%, mulleres. E un cento de persoas participou a última hora da tarde donte na Praza do Concello de Boiro na concentración e posterior manifestación por diversas rúas do centro urbano convocada pola CIGA para denunciar os despedimentos, o acoso e a represión que, segundo afirman, se produce a nivel laboral na Asociación Amigos de Atención a Persoas con Diversidade Intelectual. Dende a Central Nacionalista aluden a unha vaga de máis de 20 despedimentos injustificados e uns 18 abandonos voluntarios no último ano e medio, atribuídos, segundo din, a condicións de extrema precariedade e acoso cara ao persoal por parte da dirección. Dende a entidade prefiren polo de agora guardar silencio sobre este asunto, remitindo ao Comité de Empresa, cuxo presidente nega as acusacións vertidas polo Sindicato Nacionalista. Fan alusión, ademais, a un documento asinado polo 75% dos traballadores da entidade que constata o desacordo da maioría do persoal coas afirmacións que realiza a CIGA. As sinaturas foron recollidas nas últimas semanas polos 3 representantes sindicais de UGT, dos 5 que forman actualmente o Comité de Empresa, poñendo de manifesto o rexeitamento maioritario do persoal de Amigos ás afirmacións de supostas irregularidades que denuncian dende a CIGA. Un tráxico suceso sacudiu a última hora da tarde deste mércores os concellos de Cambados e especialmente de Ribadumia. Un rapaz de 15 anos, veciño da parroquia de Barrantes, perdía a vida nun accidente de moto na Laxe, en Vilariño. O menor era alumno do Instituto Cambadés Francisco Asorei. Hoxe, os seus compañeiros e o centro quixeron recordalo gardando un minuto de silencio. As causas do accidente aínda se están a investigar. Sábese que o menor sufriu unha saída de vía cando estaba a circular co seu ciclomotor ata colidir cun poste de telefonía. Ata o punto desprazáronse efectivos de urxencias sanitarias cunha ambulancia do 061 e equipo sanitario do PAC de Cambados que só puideron confirmar o falecemento do mozo. Tamén participaron no operativo a Garda Civil, a Policía Local e o Servizo de Emerxencias de Cambados. E o Tribunal Supremo desestima o recurso presentado pola conductora que causou o dobre accidente mortal en Palmeira, en Ribeira, en maio de 2019. Ratifica así a condena de 12 anos e medio de prisión ditada pola Audiencia Provincial da Coruña e o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. O Tribunal Supremo confirma a condena a 12 anos e medio de prisión ditada pola Audiencia Provincial da Coruña e o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia para a condutora que en maio de 2019 causou o dobre accidente mortal en Palmeira. Era o último recurso da acusada para diminuir a pena. O alto tribunal ratifica que a acusada é culpable de 2 delitos de homicidio doloso, ademais dun delito contra a seguridade vial. O sinistro producíase na estrada C305, no límite entre a Pobra do Caramiñal e Ribeira. A condutora invadiu o carril contrario nunha curva e colidiu frontalmente contra o coche no que viaxaban 2 mozos da Pobra, Sara Lampón e Abraham Muñiz, que faleceron no acto. As probas demostraron que a acusada conducía baixo os efectos do alcohol e tamén dos fármacos, ademais de superar en 60 km por hora o límite permitido na vía. O tribunal considera tamén probado que antes do accidente mortal a condutora xa puxera en risco a vida doutros usuarios da vía. O caso senta ademais un precedente legal ao cualificar o delito como homicidio doloso en lugar de imprudencia temeraria, o que supón penas máis severas. Ademais da pena de prisión, a sentenza inclúe a prohibición para a acusada de conducir durante 8 anos.
Controlado e contido o caso de tuberculose detectado en Sanxenxo. Así asegurou o xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. José Flores explicou que se localizou nun paciente migrante procedente de Mérida que foi aloxado na localidade do Salnés. El brote de tuberculosis está controlado, como bien sabéis era un paciente de origen que ha venido de otra comunidad, que nos han derivado aquí, de los pacientes migrantes y que a nosotros encantados los alojamos aquí, en este caso en Sanxenxo. Bueno, eso hizo que aparecieran otros casos de los convivientes y que Salud Pública está al tanto de todo eso y lo tenemos perfectamente controlado y está contenido. Na volta da publicidade falamos do Circo de Pinocho que ven a Vilagarcía nas dúas primeiras fins de semana de abril. Vémolo de contado. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Pontevedra encarga o plan de usos da coñecida como parcela de Fenosa. É unha das novidades ao redor do expediente de adquisición da propiedade que acollerá nun futuro o edificio de emerxencias da cidade. E haberá que esperar a termos ese plan de usos e unha vez que o teñamos, pois tamén aí nos faremos idea de que actuacións hai que facer e en función das actuacións que haxa que facer tamén ter un horizonte temporal. Mentras non teñamos o plan de usos, pois é todo moito máis complicado porque eso, depende dos accesos que haxa que facer, por donde delimitar, que hai que facer nos edificios, que se pode facer, o que se pode ampliar, o que non. Entón, en función deso, pois saberemos tamén que proxectos hai que encargar, cales non, e un pouco unha aproximación, cando menos, ao horizonte temporal. Vilaverde explicou que o edificio de oficinas de 3 alturas e planta baixa, a gran nave e as edificacións intermedias que poderían servir de almacén atópanse nunha situación bastante favorable no que se refire a cimentación e estructura. En peor estado estaría a pérgola que serviría de aparcadoiro que non é recuperable. A intención do Concello de Pontevedra é nun primeiro momento situar nesta parcela o depósito do guindastre o garaxe para os coches históricos dos bombeiros. O seguinte paso será levar a pleno o cambio de uso urbanístico da parcela para adaptalo ás necesidades de utilización deste espazo. E a Deputación de Pontevedra destinará 300.000 euros a realizar obras no centro vacacional da Lanzada, no Concello do Grove. As obras van dirixidas a mellorar as instalacións e ao tempo ofrecer a mellor experiencia posible aos menores da provincia que participan nos campamentos de verán. Medidas, accións encamiñadas a proporcionar unhas infraestructuras o mellor posible para todos os veciños e veciñas da provincia que veñan a disfrutar deste campamento que van a vir de todos os concellos, vivan onde vivan. E logo, pois aquí vai a permitir, é unha das medidas que temos para a conciliación da vida laboral e familiar, isto vai a permitir que todos poidan disfrutar da verdadeira maravilla que temos aquí desde o punto de vista paisaxístico, pero tamén cultural, e vai a permitir que teñan concienciación de que vivimos dun paraíso natural. Ese paraíso que non é só o que está aquí enclavado no centro vacacional da Lanzada, senón que toda a provincia nos 61 concellos pois o temos que cuidar e tamén disfrutar. As obras executaránse en diferentes puntos do recinto. Con cargo ao orzamento do ano 2024 executaránse traballos valorados en 157.000 euros que se centrarán na automatización do sistema de rego, na mellora do sistema de recollida de augas pluviais a través da sustitución de colectores, arquetas e na construción tamén dun pozo, así como a repavimentación das zonas afectadas, a sustitución do material da cuberta dos vestiarios e a adecuación da fachada do edificio do comedor. Ademais, destinaránse 150.000 euros a maiores para demoler o graderío do anfiteatro e construir unha nova bancada natural aproveitando a orografía do terreo. Tamén se renovará o exterior dos bungalós e se sustituirán as carpinterías da nave dos vestiarios. O prazo de presentación de solicitudes para participar nos campamentos rematou este luns cunha demanda de máis de 4.000 menores. Recordemos que hai 1.540 prazas disponibles. Portos de Galicia habilitará 400 prazas de estacionamento na esplanada de La Barta, en Noia. A actuación, que contempla a pavimentación dunha superficie de 6.000 metros cadrados, suporá un investimento d'1 millón de euros.
Nas próximas semanas, Portos de Galicia sacará a licitación a mellora da esplanada de Labarta, en Noia. Trátase dunha reforma integral na que se pavimentará toda a superficie de máis de 6.000 metros cadrados e se eliminarán os tendidos aéreos. Ademais de soterrar as canalizacións, procederase á reordenación do espazo, habilitando ao redor de 400 novas prazas de estacionamento gratuito. Está previsto actuar nunha superficie de máis de 6.000 metros cuadrados cunha actuación de pavimentación e implantación en total de en torno a 400 prazas de estacionamento, eliminación dos tendidos aéreos, supresión dos postes de apoio do alumbrado e tamén dos cuadros onde se conectan normalmente os chiringuitos ou as atraccións de feira, co cual nós consideramos un investimento moi importante porque Noia ten unha demanda significativa de estacionamento, fundamentalmente os domingos como consecuencia do mercadillo, tamén os xoves e tamén en determinados momentos puntuais, fundamentalmente nas datas de verán. O proxecto contempla tamén a sustitución dos elementos do paseo que se atopan deteriorados, así como unha mellora da accesibilidade coa construción de novos treitos peonís ata Barro. Naqueles elementos de madeira do paseo que necesitan dun tratamento, dunha renovación ou de unhas determinadas actuacións de mantemento van a ser incluídas neste proxecto, mellorando tamén a accesibilidade e habilitando en algún dos puntos do percorrido unha nova senda peonil que facilite tamén o tránsito dos peatóns nesa zona de Labarta. A previsión do organismo autonómico é que as obras estean en execución este mesmo ano para entrar en servizo en 2026. E Sanxenxo iza por segundo ano a bandeira verde como recoñecemento ao coidado do medio ambiente e a conservación da paisaxe. A conselleira de Medio Ambiente fixolle entrega deste distintivo ao alcalde. Segundo indicou Ángeles Vázquez, esta bandeira outórgase a aqueles municipios que salientan no impulso de boas prácticas a prol do coidado do seu entorno ou iniciativas a favor da sensibilidade ambiental. Salientou que Sanxenxo é en si mesmo un refuxio climático grazas á creación nos últimos anos de distintas iniciativas como un plan de mobilidade sostible, un plan de acción pro clima e unha axenda urbana con horizonte no ano 2030. O alcalde xa avanzou que o Concello volverá a optar á bandeira verde pro vindeiro ano con novas accións. Isto é a marca de que Sanxenxo está facendo as cousas ben sosteniblemente, medioambientalmente, paisaxísticamente, e por lo tanto nós estamos moi contentos de que hoxe a conselleira en representación da Xunta de Galicia nos veña a facer esta entrega aquí, que significa que non solamente esta zona do Porto Deportivo, que senón todo o Concello de Sanxenxo, porque creo que estamos facendo as cousas ben medioambientalmente. Trátase de o Concello con máis bandeiras azuis, está no ranking tamén de eses sendeiros azuis, e este ven a ser o culmen, porque en realidade o que evalúa a Xunta de Galicia son todos os traballos que se realizan por parte do Concello que leven a ese obxectivo fundamental que é conquerir que no ano 2040 sexamos o gran referente como rexión a nivel europeo. E o Camiño da Ría de Muros en Noia vende presentar a súa primeira guía, obra do escritor e xornalista Antón Pombo, un dos maiores expertos nas rutas xacobeas. A publicación recolle os itinerarios das distintas etapas e ofrece información de interese para facilitar o camiño e enriquecer a experiencia dos peregrinos que o percorren. A guía, editada pola Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros en Noia, presentarase de xeito oficial o vindeiro luns nun acto en Santiago no que os asistentes serán obsequiados cun exemplar. A partir de entón poderán descargalo de xeito gratuito na páxina web caminorriamurosnoia.gal. Esta nova guía vende ampliar as publicacións sobre esta ruta sumándose ao catálogo de peregrinacións marítimas a través da Ría da Estrela presentado este ano en Fitur. Bueno, aí están a ver encantado da vida porque Pinocho visita Vila García, o aneco de madeira máis famoso do mundo, a chegarase á cidade co seu circo. Trátase do primeiro circo galego íntegramente na nosa lingua. O espectáculo instalarase no Peirao do Ramal do 4 ao 13 de abril con varias funcións ao día e prezos de 10 a 20 euros. Esta mañá Pinocho e Pepiño Grilo xa estiveron pola cidade. Prometéronnos moita diversión para todos os públicos cunha boa dose das tradicionais acrobacias do circo de toda a vida.
Van pasar unha tarde super chula e que ademais estamos ao lado do mar, que non pode ser máis chuli. Xa están escoitando, semella que a Pinocho gustalle Vilagarcía. Ele e todo o seu equipo van a chegarse á cidade co seu circo. Un completo espectáculo que nas dúas primeiras fins de semana de abril ofrecerá varias funcións ao día. Esta mañá Pinocho e Pepiño Grilo foron recibidos en Rabella. Dende a compañía promete unha mestura de dramaturxia cunha ampla escolma das máis tradicionais acrobacias circenses. É un homenaxe o circo máis clásico, cunha escolma pois de todos os números que podemos ter na cabeza, corda frouxa, suspensión capilar, malabares, acrobacia, trapecio, e todo iso aderezado pois dentro dunha historia, dentro dunha dramaturxia que é pois a historia que todas e todos coñecemos de Pinocho. Pero explican dende a compañía indo un chisco máis alá porque despois de converterse en humano, o gran soño de Pinocho sei que era ter un circo. O que non sabíamos é que Pinocho despois de converterse nun neno de verdade, o real soño que el tiña era montar un circo. E, por tanto, ese circo é o que vai vir a Vilagarcía. Gepetto será o payaso, a fada mi madriña será trapecista e pasarán cousiñas durante o espectáculo para que os nenos e nenas axuden. A maiores, o circo de Pinocho aposta polo galego, trátase do primeiro circo do país íntegramente na nosa lingua. Montamos o primeiro circo en galego da historia, un circo galego no que o 90% do elenco son artistas nacidos que residen tamén en Galicia. O circo de Pinocho está cheo, está repleto de artistas. Eu creo que en Vilagarcía non se deberían perder a oportunidade, xa que imos montar o noso circo aí ao ladiño do mar, para que veñades ver todo o espectáculo que temos montado. Este é o cuarto espectáculo de Educateatro Producións, unha compañía que xa se achegou a Vilagarcía noutras ocasións con distintas obras infantís no auditorio. Desta volta veñen cunha carpa propia de máis de 100 metros cadrados que van instalar no ramal. Invitar a todos os cativos de Vilagarcía a que disfruten deste clásico donde os haya, que van a disfrutar moito. É un espectáculo de circo pois moi divertido, sin animais. Os únicos animais poderán acceder ás mascotas, eso sí, pero non estarán dentro do circo. As entradas xa están disponibles, o prezo variará segundo o día da función entre os 10 e os 20 euros. Pódense mercar en circodepinocho.gal ou en a taquilla. E Boiro presentaba hoxe a súa programación da Semana Santa. Os actos organizados pola Irmandade do Cristo da Misericordia darán comezo sábado 5 de abril co pregón a cargo este ano de Monseñor Francisco Froján, traballador na Secretaría de Espado do Vaticano. Ese día farase entrega tamén das medallas aos 18 noves confrades que pasan a formar parte desta Irmandade. Como é tradición, o programa da Semana Santa que organiza a Irmandade do Cristo da Misericordia arrancará o sábado 5 de abril, coa entrega das medallas aos novos confrades e a lectura do pregón, este ano a cargo de Monseñor Francisco Froján, traballador na Secretaría de Estado do Vaticano. O encargado do pregón deste ano é Monseñor Francisco Xavier Froján Madero, natural de Caldas de Reis, leva xa desde o ano 2000 na Santa Sede, traballando en Secretaría de Estado na Santa Sede no Vaticano. Este ano farán casi 25 anos, pola veciñanza e aproveitando que estaba este período por aquí cerca, invitamos para que viñera a presidir tamén este acto, e der o pregón da Semana Santa de Boiro. Os actos religiosos continuarán co triduo na honra da Virxe das Dores os días 9 e 10 de abril, o día 13 coa bendición de Ramos no Cruceiro do Bao e o día 16 coa celebración do Mércores Santo e posterior procesión da Nosa Señora da Piedade, que será ademais unha das principais novidades deste ano, o non poder sair o paso pasado ano debido ao mal tempo. Esperamos que poida salir a imaxe da Piedade, que se bendixo o ano pasado, pero por problemas meteorolóxicos non pudo procesionar. Esperamos que este ano, xa que choveu todo estas semanas atrás, esperemos que a Semana Santa a teñamos tamén con bo tempo que acompañe para tamén solenizar e vivir tamén mellor esta Semana Santa aquí no noso concello de Boiro. Os actos seguirán coa Misa da Cea de Cristo e posteriormente coa procesión do Ece Homo, o Xoves Santo, e a Paixón de Cristo e o Santo Enterro o Venres. A vixilia pascual do sábado e a misa de Pascua o domingo de Resurrección pecharán as celebracións litúrxicas. O Concello agradeceu o importante labor realizado pola Irmandade do Cristo da Misericordia para a organización dun programa tan completo para esta Semana Santa, no que convidan a participar. Invitamos a todo o mundo a participar
desta Semana Santa, porque ademais cada ano os pasos da procesión están máis elaborados, están máis cuidados e cunha rigurosidade de traballo de todos os membros que fai que teñamos esas procesións maravillosas polas calles ou rúas do noso concello. Máis cousas, éxito de convocatoria da campaña de voluntariado pro Mundial Multiesport que Pontevedra collerá no mes de xuño. A día de hoxe xa hai registradas 200 persoas, a metade das que son necesarias para levar adiante a organización. Os inscritos teñen diferentes procedencias, dende concellos da contorna como Barro ou Cangas ata outros que chegarán de outros países como Portugal e mesmo Colombia. O número de persoas que estima necesario a organización é de 350 persoas para cubrir con comodidade os 1.500 servizos que se demandan dende a organización para as distintas áreas de voluntariado, como carreira, protocolos, secretaría, comunicación e logística. A fase de captación prolongarase ata principios de xuño. Antes, a oficina de voluntariado irá solicitando datos sobre disponibilidade, a área na que lle gustaría colaborar e se desexan prestar os seus servizos na compaña de amizades ou familiares. Máis adiante, pasarán á fase de formación voluntaria e o período de formación obrigatoria, na que todo voluntariado coñecerá probas, percorridos, espazos, características e as áreas de traballo e sectores de colaboración. Tras esas fases, todas as persoas participantes serán convidadas a tomar parte no desfile e festa inaugural o venres 20 de xuño con todas as delegacións e países participantes. É todo listo para unha nova edición, e xa van 5 da Costa Atlántica MTB Tour, a proba ciclista de montaña por etapas de Galicia. Será os días 4, 5 e 6 de abril e terá a cidade de Pontevedra como centro de operacións. Este ano xa conta con case 350 participantes inscritos, 150 máis que no ano anterior, chegados de puntos tan diferentes como Asturias, Madrid ou Portugal. É unha proba máis nacional e internacional que nunca. Teño aquí apuntado, para non esquecerme, temos Asturias, aproximadamente 45 asturianos, Madrid, perto de 40 madrileños, León, Barcelona, Burgos, Cantabria, Guipúzcoa, Las Palmas, Navarra, Segovia, Sevilla, Portugal, con diferentes ubicacións portuguesas, perto de 30 portugueses, temos 2 participantes de Dublín, é dicir, bueno, é unha proba que ten xa un empaque nacional, non solamente porque foi crecendo, sino porque este ano ademais tiramos do que son os youtubers de certa importancia e relevancia. Contamos con biquineros e sobre todo con Bicilab, en la que vos non vos sone, pois Bicilab hoxe en día son os youtubers máis importantes no mundo de mountain bike a nivel nacional, os máis importantes, os que teñen máis tirón. A competición comezará o venres 4 de abril ás 8 da tarde coa contrarreloxo nocturna polo centro histórico de Pontevedra. Tras este circuito de apenas 3 km chegarán 2 xornadas maratón. A primeira será o sábado día 5 con preto de 80 km. Na terceira e última, os participantes terán que completar un percorrido de bicicleta de montaña de 65 km. Os días terán saída e chegada dende o centro de Pontevedra. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Agora quedan co programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola.